Y pequeña de todo. Mira, caballos tiña, 100 caballos. Coches tiña, 100 coches. Casas tiña, 100 casas. Pero también tiña un problema. No era feliz. Esta pelota, pa min, é o mellor que se fixo no mundo. E que non faría? Nunca pensara, e puxos a mirar, e ali estaba, Madeín, boca abaixo. Eu podo facer algo máis. Este conto remata con unha pregunta, verdade? Si, sí, non? Eu podo facer algo máis. E por que remata con unha pregunta? Porque agora é o vosso turno de falar. De opinar a decir sí. Vale? Este daqui vai ser para decir no. E este daqui vai ser para decir depende. Máis cousas. Eres máis feliz se tes máis cousas. Lembrades, se estou de acordo, así que se ves aclaro, vale? Non me facades así, que todos os meus compañeros caindo. A compañera rindo, vale? Estes son os nenos de boca arriba. E despois temos os nenos de boca abaixo un pouco diferentes. Un, dos, tres,